mentre Carlos vai colocándose, presentárvolo para as persoas que non o coñecedes. Eh, Carlos, este curso, é eh, profesor de Xeografía e Historia, no é a paralaia de Moaña, inda que a experiencia que nos ven a presentar aquí de Al-Ándalus, levou unha adiante en Vigo, no é República Oriental de Uruguai. Lembro días despois, xa semanas despois de Suso e as compañeras da SPG e Ana a falar de, de poñer a andar estas primeiras xornadas de chegarme unha mensaxe polas redes sociais dunha compañeira na que me decía botalle un ollo a estes chios e ali podía ver o Twitter de Carlos Lixó no que decía a comezos de xuño co que podedes imaginar, pois xa como estamos de cansazo, dicindo, coordinei unha investigación de catro rapaces de segundo da ESO para un concurso. Fixeron sobre preconceitos islamófobos e aínda que non gañaron, eu penso que está bruta, que está brutal e que teñen un nivel que parece de primeiro de carreira. Teño que recoñecer que o gardei alí no meu escritorio de para mirar E cando mirei a min, a nós, a moitas persoas, pareceunos a verdade que brutal. En presencial as cousas sempre gañan. De todas formas, deixo vos aquí co Carlos Lixó, eu aquí lo lino coa súa geada, ese xeo de Ribeira. E, Carlos, cando queiras, grazas por vir. Hola, moitas gracias, Olga, a ti e eh, a Ciga en xeral por, por me convidar. Eu de entrada comezo eh, abraiado co, co traballo de Paula e tan meticuloso e con tantísimo esforzo é pareceume incrible creo que o meu é parte dunha perspectiva diferente é un pouco máis intuitivo tal vez máis eh, penso que tamén non pasa nada é que... Eh, Que yo, que, sea, que yo, por ejemplo, cuando comencé a trabajar como profesor, estaba muy estresado pensando en que absolutamente todo canto tenía que hacer, tenía que ser súper pues, innovador, absolutamente rompedor, eh, algo que nadie me nunca y de manera estrambótica. Y al final, pues, eh, acabé ahí sin hacer nada por querer hacer tanto. Eh, eh, Bom, pois, xa que estamos tamén nunhas xornadas dun sindicatos, pois, acabei tamén asumindo que somos traballadores e, por tanto, traballo é unha cousa, a vida é outra cousa e hai que ir facendo o que se poida e, e na medida na que tamén un ou unha se sinta cómodo con iso. Non? E creo que o resultado deste traballo ten a ver con iso, con facer algo que foi fluindo así de maneira un pouco espontánea, sen tampouco ningunha presión e que tamén facendo as cousas así saen ben. E cando se pode, fanse así, e cando non, pois non, non? Vale. Vale, entón, o traballo, aquí poño o índice, porque vou a ir pouco a pouco apresentando o traballo no ritmo no que eu fun elaborando tamén. Non? Entón, este traballo nace dunha necesidade concreta, eh, por tanto non estaba planificado por min de antemán, senón que se fai en base a análise do, pois, pues, das necesidades do, dun grupo de alumnos determinado. Por tanto, a partir dai vaise planificando e vaise vendo por que camiños Vai, non primeiro foi eh, formulado como unha investigación eh puramente académica e historiográfica, pero despois tamén por iniciativa dos propios rapaces, em eh, bon, pois tomou camiños diferentes eh, e sai o algo pois maior do que eu, do que eu esperaba en principio, non? Pero pero para saber em eh, por que o traballo Acabou indo por onde foi, pois creo que hai que dar un paso atrás e comezar en calera o contexto do centro onde eu traballaba. Vale, entón, eh, o instituto, no que fixen efectivamente, eu este ano estou na, na Paralaia de Moaña, pero este proxecto fixeno no Instituto eh, República Oriental do Uruguai de Bijo. Entón, Nese instituto eu encontreime no curso pasado, que era o meu, o meu segundo ano como profesor, o primeiro fora o, o da pandemia, non? o que foi interrompido. e, claro, tal vez tamén en, por o reforzo de profesorado que houve durante a pandemia e que agora eh, retiraron como se eh, nunca pasase nada, pois naquel momento había unhas ratios bastante bastante baixas, non? en segundo da ESO eh, só un curso superaba os 20 alumnos, Despois tamén había que algo eh, bastante importante e tamén un pouco incontrolable, non? Pero, pero que ás veces acontece, que é que nese contexto pois xuntouse un grupo de profesorado pois, que nos levábamos moi ben, que en xeral o equipo directivo non nos puña problemas para facer nada e que, por tanto, todo o que se iba facendo pues, pois, comentábase entre todos. Tamén había moitas persoas novas que chexábamos á cidade e ao centro e que, por tanto, tiñamos vontade de socializar entre nós e, e de axudármonos nestas cousas, non? E evitar esa sensación de soidade que acontece ás veces. E, e, e despois tamén... Hum, claro, que, que se dou a casualidade de que eh, pois o, o, alumnado proviña de, dun contexto social como bastante favorable, por tanto, non se encontraban moitas das eh, problemáticas ou necesidades especiais que normalmente temos que atender e que eh, pois necesitan gran parte dos nosos esforzos. Non? Por tanto, neste caso, pois estábamos un pouco máis máis liberados. Bom, entón, que o Instituto Eh, favorecía esa, esa, bueno, ese tipo de dinámica. ¿no? Vale, entonces un instituto nace, oh, un instituto sí, eh, o, o trabajo este nace eh, como eh, respuesta a una situación complicada que se dio por causa de un alumno concreto. ¿no? Este alumno, nombre ficticio eh, Marcos, eh, actuaba pues, con eh, unas. Eh, cuns comportamentos propios do que despois eu vería que é tamén eh, como actúan en moitos casos os estudantes con altas capacidades. Non? Entón, ele eh, era como super apaixonado da historia, ele estaba como encantado coa co materia, pero eh, facía desde unha posición na que necesitaba todo o tempo... Eh, como deixar atrás os seus compañeiros e poñelos a mm, remarcar que el sabía máis que eles e cada vez que algúnha outra persoa interviña, pois el dicía este parvo que saberá eh, estaba todo o tempo sinalando eh, que el sabía máis que ninguén que ninguén sabía nada cando había unha exposición de un compañero por exemplo, pois el poñase a ler un libro ou, bon como necesidade de mostrar todo o tempo que el ia moi por diante de todos os demais, non? logo em eh, tamén tiña a a vontade de intervir constantemente na na aula mm constantemente, pero no nivel de constantemente de que como que cada cousa que explicabas, cando había que dar unha explicación, eh el xa levantaba a man, ao principio levantaba a man, despois xa non levantaba a man, era como tipo, ben, pois o Deus eh Dionisos, non sei que, menos na versión apócrifa de no ano non sei canto cando dixo que e así con absolutamente cada unha das cousas que intentabas comentar, non? Entón era prácticamente imposible. e... Eh, dar unha explicación de conceptos básicos porque tiñas que acabar nun debate super profundo sobre temas específicos laterais da historia de non sei que eu só falando co Marcos durante 15 minutos pero en realidade ese, pensa os estudos que es, foron publicados nos anos 80 Marcos, eu vi, vale, estou debatendo de historiografía clásica cun neno de 13 anos mentre todos me miran así porque non teñen nin a menor idea do que está a falar entre os dous non? entón, claro, iso que elo facía en xeral, pero en historia máis porque era como que máis lle encantaba, pois acabou levando a que eh, pois que se enfadase un pouco e que estivese bastante de mal humor, en eh, que lle contestase mal a a varios profes, que estivese un pouco discutindo con todo o mundo, non? Entón, eu antes de ver, vale, este neno que é un chaval con moitísimo potencial, motivadi, ou sea con moito interese, que sabe moito, que ten moitísimas habilidades, vai acabar eh suspendendo, desmotivado, enfadado con todos os profesores e eh, eh claro, mm, facendo algo que vai que lle vai perxudicar a el propio, non? Tamén por por non sermos capaces de encaixar iso no, no resto de cousas. Entón, eh, comentando precisamente con outros profes cos que nos levábamos ben e así, pois eh, decidimos eh, facer algo. Non? E aí meto esta, esta cuña, que é que eu, na, na miña pouca experiencia, vin que eh, os profes en xeral e os centros, sí, porque ás veces mesmo recae isto bastante nos centros e non tanto nos profes individualmente, atendemos moito a as necesidades específicas de apoio educativo o reforzo educativo gastamos inmenso tempo porque non dixo investimos, dixo gastamos porque non o considero útil en elaborar aí as SACIS marcando cada estándar en plan vermello que non vas dar non sei que é facendo unha chea de protocolos extrañísimos só para indicar que vas a ter especial reforzo contar pero eh, e as veces, oio, as medidas son necesarias e teñen resultados. Eh? Pero quero dicir que está como todo moi mm, burocratizado alrededor das medidas de reforzo, pero non hai case nada, ou polo menos eu non teño visto, facer o mesmo ou algo parecido en casos de ampliación, no que o problema de, eh, de mesmo de benestar persoal e tamén de éxito académico de alguns alumnos determinados, non é porque necesiten un reforzo, sino porque necesitan unha ampliación, porque como no caso deste alumno, non son capaces de estar ben ou non é suficiente para eles o nivel medio da aula. Non? Entón, eu orientei este traballo de cara a unha actividade de ampliación para, eh, para ese alumno que demandaba máis ou de alguna forma quería expresar que el quería algo máis. si sí, que non se peleaba con nosco porque si, sí, senón porque, en certa forma, el tiña un impulso iso que non sabía canalizar. Vale, entón tamén pensamos que xa que el tiña eh xa parte do, do síntoma e das súas altas capacidades era uns comentarios un tanto agresivos cos compañeiros, pois pensamos que tal vez estaría ben que o traballo fose en grupo e non fose para el só, porque tal vez se el xa estaba un pouco flipadillo aí ese sentido, pois se ainda por riba lle faz un traballo extra para el só, pois tal vez tememos que pudese aínda e fomentar un pouco máis o, o rexeitamento cara a outros compañeiros, entón eh, formamos un grupo de catro. Formamos un grupo de catro que saiu moi ben, porque en realidade eran eh, rapaces moi especiais, non? Eh, este, este do que falamos, o Marcos, era un chaval, mm, ademais, políticamente moi motivado, non? Era un chaval aí comunista, eh, era unha cousa así, eh, de segundo da ESO, de metro e medio, pero super eh, hipercrítico con todos os aspectos da sociedade que te podías eh, encontrar, en fin, unha máquina, non? Era así como moi vehemente en todo, moi libertador. Despois encontramos outro que era eh, un chaval eh, moito máis pacificador, super maduro, eh, eh, como moi un rapaz moi elegante que viña así con corbata, aula, e con, que lle encantaba todo de maneira moito máis organizada, máis clariño, máis tal. Entón xa, conexión perfecta. Despois había outro que, que era un pouco o sentido común aí, un rapaz moi, moi, moi traballador e moi perfeccionista, e outro chaval que eh, que foi incluído tamén porque quería ser amigo dos outros tres e chocaban un pouco, Eh, Pero ele intentaba moito, entón pois pues, pensamos que incluíndo tamén no grupo, talvez poderíamos lijar aí un pouco estas estas asperezas. Non era ademais un chaval así moi fantaseioso, con con moitas aspiracións, menos traballador que os demais, pero bueno, que tamén cumpriu coa súa parte. Vale, entón, para comenzarmos a traballar, claro, eu viña do mundo da investigación, eu estivera antes de ser profe, pois, eh, facendo unha tese de doutoramento, entón, eu o que sabía facer era eh, era a investigar, non? Investigar. Entón, eu pensei de entrada que, que o traballo académico ao que eu estaba feito podía proporlles algo parecido, eh, pero ao nivel, pois, de segundo de eso. Como non tiña moi claro como facelo, Eh, o que propuxen foi unha xuntanza semanal con eles. E creo que isto é a miña maior aportación aquí hoxe. Que para que algo funcione, hai que pasar tempo cos nenos. Eh, eu non tiña moita idea que facer, pero propuxen ¿Ya queredes que nos vexamos unha vez a semanas todos os recreos dos xoves. Dixeron, si, sí, si, sí, si, sí, genial. A partir de aí todo foi fluindo porque eu non tiña aí plano de sesión, non tiña nin idea do que iba a facer, pero polo menos charlábamos con eles, comentábamos o xornal e íbamos vendo que ia sair de aí, non? aparte, favorecía moito que no centro había dous recreos, entón, pois, pues, tiñan outro para desconectar un pouco a cabeza, porque sí que é verdade que nun centro con único recreo, seis horas de aulas, pasar esa media hora juntándome a min, se cadra era demasiado, pero tendo dous, coller un, pois, pues, non era para tanto. Entón, desde esa semana, xa en outubro, decidimos quedar todas as semanas un recreo e así o fixamos ao longo de todo o curso, mesmo despois de acabar o traballo, nas épocas de máis implicación dous recreos e, a partir de aí fixose, fixose todo. Despois, que máis? Pois crear un pouco de, de, de consciencia de, de grupo, les puxeron o seu nome, e, crearon un grupo de WhatsApp, crearon o Hangouts para falar tamén com hijo, e empezaron a falar entre eles e a buscar cousas así. Despois, escoller un tema un mes enteiro pasámoslo debatendo sobre temas, porque non tiñan claro, non se puñían de acordo sobre que tema, sobre que tema escoller. Eu propuxenlle o so celtismo, traballar sobre relación de povos atlánticos, sobre o debate eh, de celtas si, si celtas non, castrexos, non sei que. Parecía que iba ben, pero... Eh, Despois apareceu, ocorreu xe a eles traballar sobre o Islam. Non? E, e, finalmente, pois o tema escolleron o eles e foi unha investigación sobre o Islam. E despois, eh, finalmente tamén, o do concurso. Sobre, aquí, sobre isto, eh, eu teño as miñas dúbidas. Nos presentámonos a, a un concurso, eh, é un concurso a nivel estatal, é eh, un concurso de investigación para institutos. Entón, ben, um, eu cada vez estou máis O sea, xa cuestión xa máis esta cuestión dos concursos, porque sí que estou vendo en plan a árbore galega, concurso da mellor árbore de España, non sei que, a, o mellor profesor de non sei canto, o mellor, é como que hai que buscar a competición e o concurso en cada un dos ámbitos da vida, en plan a mellor plastilina, sei, xa me parece un pouco excesivo. Mais, ao mesmo tempo, verdade é verdade que a eles encanta, e en plan, facer un cajut só polo feito de estar aí competindo, xa se volven tolos e tal. Entón, bon, a proposta tamén de outra profesora, eh, fixemos o concurso e eles motivou un montón. Despois, claro, quedaron de segundos. Si sí? O, o primeiro eh, levaba eh, tablets, un lote de libros, non sei que, e o segundo, uns diplomas. Entón, estiveron todo o curso co concurso, ao final quedaron dese juntos e foi un pouco, enfadaronse un montón, o Marcos xa dicía, esto é porque o noso traballo estaba en galego. Entón, vale, ben, eh, pichí pichao de presentarse ao concurso, pero a eles gustou Vale, entón, como comezar con nenos de 13 anos un concurso de investigación? Pois eu, como tampouco nunca traballara con nenos de 13 anos, eu fun a saco e fixeno como faría con alumnos de primeiro de carreira. Entón, escollínlle catro textos académicos e leveillos aí para que eles lesen. Entón, o primeiro, Aristóteles e el Islam, é un texto de un señor de ultradereita francés que fixe un libro de investigación bastante sólido con datos e así, pero orientado a unha posición bastante eh, chunga que é pois eh, insistir en que o, is, o paso do Islán pola Península Ibérica non tivo nada positivo, é que estas cousas que se din, de que se traduciron os, os clásicos gregos e latinos, é mentira, que en realidad... Eh, Aristóteles foi traducido antes de que en Córdoba e Toledo en Normandía e eh, de que non hai ningunha relevancia do, do peso de, do Islam na recuperación da cultura clásica en Europa. Entón, aí a saco. Despois, metínxes un deciec que, que di que, que basicamente que insisten que a identidade europea non se debería construir tanto sobre o cristianismo, senón que o maior feito diferencial da cultura europea é abrir portas a unha visión atea ou unha visión agnóstica, que neso sí que Europa é particular máis que en ser cristiá en relación co resto do mundo. Despois me tiñe un, eh, cando fuimos árabes, bastante breve, que di simplemente que, bueno, algo que é interesante sempre que dá o so tema de Islam, que é insistir en que a Península Ibérica non é que estivese en mans dos musulmáns, sino que a xente que viviu na Península Ibérica foi musulmá e, por tanto, eh, moitos eh, antepasados de moitas persoas do Estado Español e de Portugal foron musulmáns, non é que viñeron os musulmáns e despois se foron, non? Sois. E despois o último, Galicia a marxe do Islam, que é un texto no que se nega o, o concepto de reconquista en Galiza e o que se di é que eh, as nosas estruturas habitacionais e de poder nunca foron interrumpidas. Non temos textos que nos falan de eh, lugares de asentamento nas actuais provincias de Orense e de Pontevedra que nunca deixaron de estar habitadas por poboacións cristiás. Entón, que ese concepto de Al-Ándalus e tal, aquí nunca se puido aplicar, porque a, a, a poboación de Jaliza nunca se converteu ao Islam. ¿no? Entón, un cacao para eles, claro, que aínda malamente víramos os catro conceptos básicos de Islam. Entón, a eles encantoulles, encantoulles, pero o resultado claro, foi moi difícil de concretar. Eu dixei, vamos a facer algo que se chama un estado da cuestión, que tedes que intentar sacar a idea principal de cada un e despois comparalo. Claro, que pasou? Que, vale, no, eso, vale, si, sí. No, perdón, eu intentín que viramos así, en base aos artigos académicos, pois como citar, entón aprenderon a citar de maneira APA, Eh, vimos que había varias formas de citar distintas, pero utilizamos a APA, vimos como se escollen os títulos dos artigos académicos, escolleron eles o título desta, desta comunicación e do traballo eh en base a estas a comparacións e dicían, "Hai que por un nome evocador ao principio e despois outro máis técnico". Moi ben, moi ben, pillástel o rollo. Eh, e despois eso, aprender a facer un estado da cuestión. Aí é onde a cousa pinchou un pouco, non? Eh, cando estábamos facendo o estado da cuestión, casi hay un cisma, no grupo, porque se empezaron a pelear entre ellos. E, eh, claro, e como que a análisis de los textos, no fueron capaces de no inmiscuirse suficiente, entonces empezaron, claro, este, un fachas que no, sé qué, e otro, eh, pues, no está respetando, los que somos cristianos, porque había un par de ellos que eran cristianos, entonces, como que hubo ahí un súper cacao, que eu, eh, casi, no sé cómo reconducir, eh, pensaba que, bueno, pues... Eh, un foise do grupo, tuvo que volver despois, que, e pensei que aí se acabaría o traballo, e que iban a quedar, en, botaron o, o grupo de WhatsApp, porque un puxo viva a España, outro botou vo, vo, uno do grupo para sempre, e dixo, non o vou aceptar máis, sinto, e eh, estuvemos aí como casi un mes de resolución de conflito, como resultado disso, pero, pero, ao final, eso foi nos moi útil, porque nos permitiu ver que, efectivamente, a interpretación da historia afecta en como percibimos o mundo, en como construimos as nosas identidades persoais e por que é importante tamén como interpretamos o noso pasado de cara ao que mm, acreditamos e o que queremos facer no presente. Entón, deixando un pouco a marxa o estado da cuestión que xa iríamos facendo pouco a pouco, pasamos a unha segunda fase coa que un non contaba e para que fixeron falta pois o apoio de outros profes que me votaron aí unha mano. ¿Qué fichamos? Una enquisa de centro. Es ver en base a las ideas que tenían ellos, e los prejuicios sobre el Islam, sobre el cristianismo, e sobre la vinculación de eso con la situación actual que fueron surgiendo en las discusiones que tuvieron entre ellos. Pues, ¿qué podíamos tirar de ahí que nos permitiese conocer un poco más a nuestra sociedad actual y e a nuestro centro? Entonces, pusiérmonos en colaboración con el Departamento de Matemáticas. E, eh, entón, aproveito xa para agradecer aí a, a Mariña e a Adela que nos axudaron moito nesta parte e, pois, elaboramos unha enquisa sobre, eh, bueno, na que preguntábamos sobre diversos aspectos, ideoloxía, as notas, a idade, o papel no centro, e moitos aspectos cos que, cos que despois poder cruzar os datos, e logo unha serie de prexuizos alrededor de islam, cristianismo, teísmo, etcétera. Vale, entón, que fixemos? Estudar como funcionaban as enquisas do CIS para intentar facer unha que se que técnicamente coincidise con ela, aí colaboración das de mates novamente. Despois, Xaviel, Xavier, Xavier Xilxardón, que foi compañeiro de Jalejo, tamén nos votou unha man do punto de vista lingüístico, estuvo xa xudando a eles a seren capaces de, de ser autónomos na corrección das faltas para facer a enquisa e así. Despois, obviamente, contamos co apoio do centro, non? que difundigo en quizá todo o mundo, as traballadoras da limpeza, as da cafetería, a todo o profesorado e tal, para termos un común corpo aí máis amplo, e, e despois as demates tamén con eles analizaron todo. Non? Entón, eh, iso foi bastante eh, divertido, sí? porque eh, sí que saían, bon, hai moitos... Hai moitos xa despois vemos a enquisa, hai moitísimas Eh, non sei, como moitos aspectos no que te podes fixar, non? pero así algúns básicos dos que eles no primeiro momento sinalaban, pois é que con fé relacionan o cristianismo, o terrorismo obviamente con islam e o progreso con ateísmo, non? ou como o islam en Galiza como un período rematado, pero en cambio en España como eh, un período que deixou moitas pegadas na actualidade e eh, Islam no presente, pues, uy, Islam no presente, mucho, menos, ¿no? Cristianismo no presente sí, pero Islam no presente no. En fin, datos así cruzados para ir viendo dónde, bueno, qué visión se tenía no presente, do pasado. ¿no? Después eh, siguiente, siguiente paso eh, o o un dos alumnos o que tiña máis problemas de, de relacionamento cos outros por ter unha visión así un pouco máis conservadora e tal, tivo aí unha proposta que eu de entrada non me parecía moi boa, que era eh, ir eh, entrevistar ao cura da súa parroquia para demostrar que en realidade pois non había prexuizos cristiáns contra eh, os musulmáns eh, e eh que, bon, que as ideas que algún dos seus compañeros compartían en relación a isto non eran tais. Eu dixenlle, mmm, non sei, a ver, non sei se será moi boa idea que hai COVID, nada. Nada, que ao final dixo que iba a ir. Eu dixenlle, "Vale, pois se queres facer unha entrevista a a un sacerdote, tes que facer tamén a algún representante da comunidade islámica." En vez de botarse atrás, dixo, "Vale, de acordo, busco e o día seguinte tiño o contacto do representante do Centro Cultural Islámico de Vigo." entón eu dixenlle, "Bom, pois se está, está avante." E ala foron eles á tarde un par de días a falar con, con estas dúas persoas, non? E fixeronlle tamén elaboramos como unhas entrevistas eh, bastante heavy, ademais, e eh, le preguntabanlle directamente en plan, "Crees que os musulmán son terroristas?" E eles en plan, "Uy, non sei." Bueno, eh, eles foron aí e eu dixenlles es que para adiante. Eh, eh, o resultado foi bastante ben, a verdade é que foron super riquiños os dous con eles, e eles sorprenderonse moito de que eh, as respostas que lle daban os dous eran prácticamente idénticas. Entón, aí para eles foi un super shock, porque os dous lle dicían que, en realidad, cristianos e musulmánse é casi o mesmo, que creen nos mesmos textos, que a única diferencia é a crença no status de Jesús, que os musulmáns tamén creen que é profeta, só que non é fillo de Deus, é que, en fin, por unha pequena diferencia cambia algo, pero que a idea básica, vamos, viñeron eh, super choqueados con con esa, con esa idea, ¿no? porque eles pensaban que, claro, sendo representantes desas de religións, porque iban ter como unha, como unha visión aí moi vehemente. ¿no? De feito, foi máis, máis mesmo máis um, integrador das dúas visións, eh, Abdel do que Carracedo, ¿no? e a verdade é que quedaron aí bastante tarde. Vale, pois entón con estas tres cousas, co a o estado da cuestión e o debate dos textos, a a enquisa de centro e as entrevistas, xa xa acabamos o traballo, basicamente baseouse neses, neses tres pés, non? Entón ao final pois eh revisamos todo, xuntámolo e mm, elaboraron eles un blog tamén, que eu aí non teño nin a menor idea de nada diso, fixaron todo eles e, e quedoulles moi chulo, non? Eh, bon, eu tapei ese aí a cara por protección de datos, ahora parece un pouco ridículo, pero eh, está aí o, o premio. E, eh, nada, eh, as conclusións. Entón, eh, primeiro, que eles pasaron moi ben, que deixaron de pelearse, que a partir de aí o Marcos comezou a portarse xeñal na clase porque el xa estaba como en plan son o representante do traballo de al Luz na clase e por tanto vos tedes que participar nesta entrevista e vou a axudar un pouco a Carlos a explicar vos os contidos e pasou a ser un super xeñal colaborador e, e despois que aprenderon un montón do tema de como traballar, de citar da, de como funcionan as enquisas e de todo iso non? e... Eh, Logo, eles, as conclusións que, que tiraron foron bastante diversas e tampouco se apartaron moito do que cada un pensaba previamente, non? porque xa tiñan ideais bastante firmes, pero, pero, creo que sí que chexaron a entenderse mellor entre eles. E eh, despois eu tamén saquei a miña propia conclusión, que é que, para min, o mellor foi um, irme deixando levar por eles e enredar coas súas ideas. Eh, creo que iso foi a clave de que saíse ben, porque eu nunca daría planificado nada así. E, e, que ao final pois hum, hai que ir fluindo con eles e pasar tempo con eles e reunirse con eles e xa está e agora vou vos ensinar un momento o blog que é o resultado que, que nos quedou disto no? Vale, o blog está dividido aí en varios, en varios capitulitos. O primeiro é ah, pois a, pois, explicación que eles fan eh, de como foi todo de como foi todo o traballo, como primeiro pediron ir facendo algo... Bon, en fin, explican eles a súa visión persoal e por que eles quixeron facer isto. Despois, aquí fan brevemente o que eu intentara que, que fora aí un supercompleto completo marco teórico, mas en realidade eu creo que sí que lles deu para para entender os textos académicos, para saber sobre todo como funciona un texto académico, con non que diferencia ten dun text, dun libro de texto, por exemplo, dun texto literario, como hai que ter citas, como hai que ser moi específico, en fin, polo menos a saber identificar como é un texto científico, entón, estiveron aí pois, citando eles, eh, eh, vendo máis ou menos de que falaba cada un, Logo aquí empeñáronse en facer, que estou tampouco non estaba moi de acordo, pero en facer un resumo baseándose tamén no, no libro que tiñamos e así, de como foi toda a, os períodos históricos de Al-Ándalus, e, e, que é o que despois aproveitamos para explicar aos compañeros o tema a partir de aquí. Tamén cuestionando un pouco o concepto de reconquista e todo isto. Despois aquí temos os resultados da enquisa. Aquí eles puxeron pública a o modelo de enquisa para que puidese todo o mundo ver como era, entón aquí había que marcar de que curso era, se si era docente ou personal non docente, a idade, o xénero, a relixión, para despois tamén cruzar con iso, e, mm, bon, e o resto de preguntas, en plan, eh, vamos a ver, bla, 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 as notas, que querían saber se si a xente que saca mellores notas é máis tolerante. Claro, como eles sí que sacaban boas notas, pues, tiñan aí un interés nese sentido. E despois preguntas aí sobre eso, actitudes persoais cara aos diferentes grupos, eh, conceptos diferentes relacionados con cada unha das relixións ou coateísmo, e... Eh, o papel do Islam na, na actualidade ou eh, a relevancia presente das religións no na nosa sociedade eh va, até que punto influiu o Islam, bueno, esas cousas, non? O que vimos antes, o Islam en Galiza, na península, despois tamén, claro, aquí intentaron eles, porque eles sí que están moi motivados, que a xente marcase, pois pues, era nacionalista galego, nacionalista español, que se puxese na escala política do 0 ao 10 entre esquerda e dereita. Que pasou? Que a inmensa maioría dos alumnos non tiñan nin idea de nada disso. Entón, na enquisa sai que todo mundo é cinco, porque eu dixen, se non sabedes, poñede cinco, nin unha cousa, nin a outra. Entón, claro, saen, eh, pois, el estrés dándolle a dez nun lado ou no outro, e todo o resto votando cinco. Entón, este, esta non nos funcionou, pero bueno, eles intentaron. Eh, que máis? Vale, aquí vemos os resultados da... da da enquisa que dá para bon, pois irse detendo en moitos aspectos diferentes, non? Actitude persoal cara a diferentes grupos de poboación, relación de adxetivos coas diferentes crenzas, bla, bla, bla... Bueno, estiveron aí analizando un montón de cousas, eso tamén nas aulas de, de matemáticas, non? Xa vedes, non me considero unha cousa nin outra, porque, bueno... Eh, é eh, así, vale, esto sobre a enquisa. Despois aquí as entrevistas que fixeron, sen máis, as entrevistas que están, están bastante ben, eh? podían ir, aí están eles dous na mesquita de Vijo, eh, eh, moi boas entrevistas, e eh, despois as conclusións que, que tiraron eles, um, que son moi lindas, a verdade, pero bueno, tampouco nos vamos a poñer aquí a, a lelos, no? fronte a nota en historia, isto é o que eles máis desimportaba. E xa está este o traballo. Entón, calquera dúbida, pois pues... estivemos todo o curso, a verdade é que sí, sí, sí. Eh, o primeiro trimestre case foi iso, resolver os conflitos, escoller o título, escoller o nome deles, eh, empezar a ler os textos, e xa foi un trimestre enteiro. Despois no segundo estivemos coas enquisas e coas entrevistas. En último, crear o blog, eh, ir xuntando toda a información, comparar unhas cousas coas outras, as súas opinións, e xa está. Pero claro, eu efectivamente non tiña unha periodización que é algo que me fascinou do traballo de antes, hai tantas sesións, porque íbamos eh fluindo pouco a pouco e ao final dounos tempo porque aí en febreiro-marzo tamén nos fixemos as pilas cando víamos que pasaban semanas e semanas eh nos debatendo sobre eh o que fose que era. Então máis ou menos eh a periodización foi esa. Poñelo andar un um trimestre, en quizás eh entrevistas outro e despois xuntar os materiais e as conclusións no último a verdade é que aproveitamos pouco, só aproveitamos por, dan, ou seja, eh, dando o tema do Islam cos materiales que crearon eles, iso sí, si, en plan, a través do blog e desa parte que era Historia Xeral de Al-Ándalus, aí foi os apuntes que tiñan os outros para estudar, entón explicaron eles un pouco na clase ese tema, e eh, xa está, pouco máis, o que fixemos foi eso. E, eh, ca clase, ca clase levábanse regular, eh? ao principio, peor, despois xa un pouco mellor, eh, pero tamén porque eles se calmaron un pouco a ver que se lles daba o seu lugar. Eh, no momento no que eles ven que son entendidos como que eles teñen unha implicación maior, que queren facer cousas, que en realidade non son como o resto que están pasando de todo, non sei que, como eles viron que estaban sendo atendidos desa forma, xa non necesitaron dalo a ver en base a tenerles comportamientos despreciativos con los otros. Entonces, acabaron se elevando mejor en base a esto. Pero sí que mmm, había ahí ciertas tensiones, ¿eh? porque, bueno, porque eran bastante picons, tanto unos como los otros, sí. extra así Yo igual, yo a mi conclusión, yo ya en el instituto que tengo este año no voy a hacer nada de esto, porque es imposible. E, tengo un número de alumnado enorme, las e, aulas tienen un ratios mucho mayores, hay muchísimo alumnado con dificultades de todo tipo, ya e, con trabajo básico que tengo que hacer para ir sacando eso, ya no non me da para nada más. eh, creo que non pasa nada, que tamén está ben dicilo aquí, que ás veces danse unhas condicións para facer unhas cousas e outras hai que facer outras. Entón, eu este ano sei que é imposible facer nada. Eu, o ano pasado, en segundo da ESO, tiven 100% de aprobados, este ano estou facendo o mesmo, porque tiño os materiais do ano pasado, estou me suspendendo todos. Eh, vou ter que cambiar cousas e xa con adaptar todo para o tipo de alumnado que hai, xa se me vai a ir eh, a maior parte dos meus esforzos. Había aí máis docentes no, no si sí, que nos axuda a atender a diversidade e a desenvolver o noso traballo en mellores condicións, claro, que levamos Era algo que, a atención, que tamén Carlos, no principio, non tiñamos docentes. En... Claro.